Nun mundo cada vez máis globalizado, onde desaparecen a cotío moitas linguas pola falta de uso, sendo absorbidas por outras máis dominantes, atopámonos co desafío de manter viva a nosa lingua e a nosa cultura nunha arela impregnada de orgullo e identidade. O galeguismo ten xogado un papel fundamental na historia de Galicia, sendo a galeguización empresarial unha aspiración que vén de lonxe e continúa a ser unha causa viva no presente. Ricardo Gurriarán fálanos desde a perspectiva histórica do papel crucial que tiveron algúns empresarios para fortalecer a identidade galega ao longo do tempo, recordando fitos e figuras históricas clave no ámbito científico e empresarial. Temos que falar dunha figura, Enrique Peinador Lines, un home que tivo un peso específico moi grande no empresariado galego, pero con esa transversalidade de ter en conta lingua e cultura galega, puxo en marcha o que era a publicidade en galego nas poucas revistas que naquel momento había. Estamos a falar das Irmandades da Fala, estamos a falar despois de un congreso no ano 25 en Lugo de Economía, o primeiro que se fixo en Galicia, que tivo tamén un percorrido interesantísimo para poñer en pé determinadas claves para a industrialización do país e para o desenvolvemento económico. Eu diría que hai unha parte empresarial relevante, e estamos a falar nos primeiros anos despois da Guerra Civil do fenómeno Celtia. Digamos que Celtia é unha empresa moderna no tempo que nace, xustamente despois da Guerra Civil, no ano 39, que de algún xeito falle fronte ao que é a dictadura en sí, no seu momento, e que incorpora determinadas claves para, por un lado, salvar a xente da represión, é o caso do seu director científico Fernando Calvet, é o caso de Parga Pondal, excluído da universidade por galeguista, ambos eran galeguistas, é o caso de, por poñer un exemplo, Faustino Cordón, comunista, biólogo, que tamén traballou en Celtia, por decir tres referencias. Hai que dicir tamén que dentro do Consello de Administración de esta empresa Celtia, digamos que empresa emblemática do que pudo ser a modernidade e a recuperación de elementos de cultura como podía ser a lingua, e a figura que quero significar, aparte deste Álvaro Gil e da parte de outras iniciativas como calendarios en galego e digamos, outro tipo de publicacións en galego referidas ao desenvolvemento de Galicia, hai outras figuras que non estando ligadas a esta empresa Celtia e que tamén partindo das Irmandades e o galeguismo pulularon pola Galicia da dictadura. E estamos falando do Bella Vidal, que ainda que nun principio estuvo en Celtia, despois tivo outro tipo de iniciativas tamén. Estamos a falar, por exemplo, deste Parga Pondal, que no seu momento foi o primeiro científico que fixo un traballo en galego, no ano 28, podíamos tirar do cordón e ver que un home como os Fernández, que tiveron un papel fundamental para crear Celtia, de feito, pois, como Álvaro Gil, lucenses, os dous irmáns, Antonio e Xosé, máis Álvaro Gil, que compoñían parte do Consello de Administración, a figura de Antonio puxo en marcha o Colexio Fingoi ao principio dos anos 50, que tamén foi un acubillo de represaliados. Ali estivo de director Ricardo Carballo Calero, que saíra do cárcere e púxose como docente en Lugo no Colexio Fingoi, e outras iniciativas como a Granxa Barreiros e tal. Os Fernández é un personal de características propias que no noso país podemos decir que sentaron cátedra. Da mesma forma que un home
como Parga Pondal foi excluído da universidade, pero sí que fixo gala de montar unha universidade no Instituto Xeolóxico de Laxe, no seu momento, onde figuras mundiais da xeoloxía pasaron por esa universidade de Laxe. Falo tan de seguido no que poden ser estas figuras que en tempos duros, como podía ser a dictadura, e que hoxe, na dimensión e na perspectiva de un mundo empresarial que estivo ligado antes da guerra á lingua e á cultura, a perspectiva histórica non a podemos perder. A perspectiva histórica hai que coñecer o que pasou, hai que coñecer por que pasou e hai que coñecer o que son os cordóns umbilicais de isto co salto no vacío e chegarse ou achegarse a estrutura e o escenario actual. O Foro Peinador é unha iniciativa importantísima para a recuperación no mundo do empresariado en xeral galego para dotarse de determinadas claves que poden, de algún xeito, favorecer a súa implantación no país. Esa transversalidade de cultura e lingua encha a publicidade, encha o que é o significado dun país como Galicia que ten cultura e identidade propia e que isto é un elemento favorecedor para que o tecido industrial prospere de unha forma, digamos, con identidade. O presidente do Foro, Enrique Peinador, mergúllase na importancia do pensamento económico de Galicia a través de empresarios que apoiaron decididamente a lingua e a cultura galegas, destacando aqueles máis relevantes polo seu compromiso co galeguismo, analizando o seu legado e influencia ata a actualidade. A historia económica de Galicia creou, xa antes da República, un pensamento económico en clave galega. Vexamos, no ano 34, a conserveira máis importante de Europa, Conservas Masó, tiña a rotulación interior das súas instalacións en galego. No ano 52, Celtia, o laboratorio máis importante do mundo na elaboración de produtos para fitosanitarios e de outra índole, fixo publicidade en galego, con un instrumento que foi dunha utilidade moi notoria nas casas da xente que non tiña precisamente coñecementos, non tiña ilustración, que era o Almanaque Agrícola ZZ, que se editaba íntegramente en galego. Os contidos eran de carácter etnográfico, de carácter científico, para divulgar e explicar as características de cada un dos produtos que tiñan no mercado. Había cancioneiro popular, había refraneiro e había pequenas doses de historia de Galicia nesa publicación. Unha publicación non venal da que se chegaron a editar nos bons tempos 300.000 exemplares anualmente. Hoxe vivimos noutros tempos, esa publicación aínda existe, malia que a empresa Celtia é unha empresa dun monopolio chinés. Eses empresarios chineses decatáronse de que a lingua galega era un bo medio para ter comunicación cos potenciais clientes en Galicia dos produtos que se elaboran no Porriño, nos laboratorios. Pero que houbo no sector científico personaxes como Isidro Parga Pondal, o autor do primeiro mapa xeolóxico de Galicia, que foi empresario de minas e o galego estaba presente nesas empresas de minas. Con anterioridade, Enrique Peinador, que era propietario do balneario máis importante prácticamente de España, tivo acerto de buscar clientes fora
das fronteiras galegas e españolas, utilizando unhas publicacións que eran La Temporada en Mondariz, 2 publicacións mensuais, na que utilizaba en boa parte desas publicacións o galego. Hai que facer referencia tamén a que houve outros empresarios, como foi Sá Díaz Pardo, que tivo unha marca que era Sargadelos, unha marca país, de tal maneira que os galegos se identificaron con esta empresa que cando tiñan que agasallar alguén en situacións singulares, agasallaban ca louza e cas figuras de Sargadelos. Os prospectos e toda a documentación que acompañaba os embalaxes de Sargadelos ia en galego para o comercio interior e para o exterior. Nunca Sargadelos tivo ningún problema na merma dos seus produtos no mercado por utilizar o galego. O Foro Peinador recolle da historia económica de Galicia, extrae un pensamento, que é o pensamento que define a Galicia como un país con múltiples recursos, de aí que no Congreso de Economía do ano 1925, celebrado en Lugo, se fai un apelo a desenvolver as potencialidades de Galicia a partir dos propios recursos, vinculando esa política económica ao respeto das singularidades da cultura galega, que modernamente a Unión Europea, a través da responsabilidade civil, corporativa ou empresarial, recomenda aos empresarios, que é ser cuidadoso e respetuoso cas identidades territoriais onde están asentadas esas empresas. A historia do pensamento económico en Galicia tivo un medio de comunicación editado en 1957 que se chamou a Revista de Economía de Galicia. Foi unha publicación senlleira en Europa no ámbito da planificación económica. E nos distintos números desta revista que desapareceu no ano 68, tratábase de insistirlle aos empresarios na necesidade de que identificaran os seus proxectos empresariais co territorio, ca cultura e a lingua que os definía. Polo tanto, cando falemos de se hai antecedentes ou non de galeguismo empresarial, témonos que referir a isto que lle chamamos Historia Económica de Galicia ou Historia do Pensamento Económico de Galicia. Temos antecedentes. O que ocorre é que, desgraciadamente, tivemos unha universidade que estaba dirixida dende Madrid, na que se formaron os cadros dirixentes, que foron os que foron directores, estrategos, xerentes de empresas, que descoñeceron isto porque no currículum académico non se incluiu o estudo destes precedentes. Por iso, ten moito sentido que o Foro Peinador, como unha iniciativa privada, sustitúa a carencia da pedagogía que debía exercer as universidades, as escolas de negocios en Galicia, que non o exerce, e esta entidade xurídico-privada, o Foro Peinador, motivou encontros con empresarios para demostrarlles que é posible facer negocios e ter éxito neles utilizando a lingua galega en cada seu ámbito con porcentaxes de aplicación distinta. Non estamos a falar de graus absolutos da incorporación do galego. Para entendermos a realidade de hoxe en día, escoitamos a representantes de varias empresas de distintos sectores empresariais que decidiron incorporar a lingua galega nas súas estratexias de negocio. Embutidos Lalinense detalla a experiencia de incorporar o galego nas transaccións comerciais e etiquetado dos seus produtos.
resaltando como esta práctica favoreceu a fidelización dos clientes, axudando a posicionarse como marca identitaria nun mercado global. Recordo que a primeira acción que fixemos foi o kit antimorriña, que era unha embalaxe na que iba todo en galego, e eles tiñan como, bueno, dentro da empresa había esa suspicacia. Está moi ben o compromiso coa lingua, pero non nos pode perxudicar a hora de ter unha rentabilidade económica. E non foi, é dicir, non só non nos perxudicou, senón que foi un exitazo, saiu na prensa, foi super ben acollido. Entón, esa primeira reticencia inicial xa mudou en, bueno, pois ao mellor tes razón e podemos empezar a utilizar o galego. Entón empezamos, realmente o proceso foi moi paulatino e moi gradualmente. Primeiro nas redes sociais, despois todo o que era a cartelería, dípticos, xa nos pasamos ao galego, que se facía tamén en castelán, era moi pouco coherente, que relacionándonos nos en galego, atendendo a nosa clientela en galego, traballando en galego en todos os departamentos, despois a nosa lingua de relación fora da empresa, fora o castelán. Realmente iso non nos representaba. E así foi como empezamos e despois xa demos o paso ao tema da etiquetaxe e realmente estamos moi contentos porque non só nos supuxo unha merma de clientela, de ingresos ou de posicionamento, senón que eu creo que axudou a situarnos como marca nun espazo e a visibilizar o que é a nosa lingua e tamén a nosa cultura. Para min hai un antes e un despois na empresa con respecto á utilización do idioma. Moitos larinense podería estar en, non sei, en Bilbao, en Madrid ou en Galiza. Que é o que nos sitúa no mapa? A utilización da lingua. Pero a utilización da lingua na etiquetaxe, pero tamén nas vallas publicitarias ou na cartelería ou na rotulación dos nosos vehículos que andan por todo o territorio dicindo chourizo extra, só carne, pimentón, allo e sal. É dicir, é unha visibilización da lingua e do noso compromiso coa lingua en todos os ámbitos, é dicir, é un compromiso global que é na etiquetaxe, evidentemente, pero vai moito máis alá, na nosa lingua de relación pois cos medios de comunicación, ou nos anuncios en prensa, ou nos dosieres que enviamos, ou nos catálogos que van fora, ou nos pedidos da tenda online, nos que tamén hai unha presenza da lingua galega. O galego axuda a crear unha marca Galicia, absolutamente. Unha marca que ademais transmite outro tipo de valores. Para min, a calidade é un deles, pero despois sitúate nun territorio no que o nome Galicia implica pois iso, calidade, tradición, saber facer as cousas, cuidado polo produto, boa materia prima. Entón, se ti estás utilizando o galego na etiquetaxe, indirectamente estás comunicando eses valores. Pois o que lle aporta a lingua é ese valor engadido, esa identificación co territorio, esa identificación coa escolla dunha materia prima, cuns procesos, cuns valores, co respeto tamén polo medio, e despois que tamén somos transmisores de unha cultura propia. E eu creo que eso o consumidor tamén o ten en conta. O xerente de Cooperativa Oxe fálanos dos beneficios do uso do galego na publicidade e etiquetaxe dos seus produtos, o que lles permitiu diferenciarse no mercado, fortalecendo a conexión cos consumidores e consumidoras e aumentando a súa competitividade. A ver, foi un proceso, non foi de hoxe para mañán, vamos poñer todo en galego. Sempre digo que quizás veu de fora de nós. Si é certo que eu cando vía publicidade, antes de estar eu na cooperativa, vía publicidade de quesos Oxe, chirriaba un pouco, non? Pero realmente eu sempre ten que haber como unha chispa de onde empezas. E a chispa quizás foi cando o supermercado de Barcelona nos solicitou que lle elaboramos os produtos galegos, que foi a única marca que fixemos nós, que era Capravo, que foran en galego. E nos pedía o certificado da ISO tamén en galego. E despois tamén foi cando apareceu o Grupo Eroski, e despois foi cando, a través deso, coñecín o Foro Enrique Peinador, e unha serie de xente vin que xa estaba etiquetando en galego, e que era posible. Autenticidade, o sea, o feito de etiquetar en galego, pois, estálle dando un orixe, unha autenticidade ao produto, un produto galego, da alimentación,
que sempre son produtos de calidade, estarlle dando un origen, autenticidade, é daqui, é galego, é noso. Nós temos un porcentaxe de clientes, un porcentaxe moi alto de clientes que consumen o noso queixo, non só por a calidade, senón porque nós somos sensibles co idioma e a cultura galega. O consumidor, estou completamente seguro, que valora moitísimo que o noso produto sea etiquetado en galego, porque, como decía antes, porque estás dando un origen, porque estás creando unha economía social rural, estás apoiando un montón de xente que vive no rural e, por suposto, é sensible, moi sensible, ademais, diría eu, ao consumo de produtos galegos. Un produto galego, sobre todo de consumo, un produto alimentario, que xa ten fama, produtos galegos da calidade, se van etiquetados en galego, pois mellores aínda, non? Entendo que estarlle dando toda a autenticidade ao produto, a calidade xa ten, e por riba vai na lingua de onde é elaborado, donde é feito, donde procede, de quen é feito, dos galegos. Claro que a lingua é unha diferenciación positiva, por suposto. A lingua dálle o que estamos dicindo agora, autenticidade, orixen, estás te diferenciando dos outros queixos, xa por a forma que son os queixos, e por riba van etiquetado no idioma onde son feitos os queixos ancestralmente. Un queixo tetilla, un queixo gallego, un queixo Arzuollo, leva feito toda a vida en galego, e que leve, é o normal, é o lóxico que leve etiquetaxe en galego. E é unha diferenciación completamente positiva, como se veixe un queixo parmellano rellano e non vin italiano, pois viría como algo imposto, pois aquí pasa igual. Eu entendo que un queixo de tilla, un queixo galego, un queixo Arzuollo, o normal é que vai etiquetado en galego. Conservas Amorodo expresa os motivos polos que decidiron utilizar o galego na etiquetaxe dos seus produtos de calidade porque entenden é a única maneira de defender a identidade lingüística e cultural de Galicia. Non foi un tema de marketing, nin de... Non foi realmente pensando tampouco pois isto é máis negocio por poñelo en galego, non, é que é a nosa maneira natural, é o que falamos entre nós, na nosa familia, nas nosas casas, cos nosos veciños. Cando vemos os anuncios dos perfumes, incluso na televisión española, pois doino con acento francés ou incluso en francés, o sea, como unha garantía. Entón, por que non o galego tamén? Os galegos, que recoñezan que teñen un patrimonio cultural moi, moi valioso, pero penso que non se lle dá a importancia que ten, e se lle dá o valor que ten, porque é unha lingua que realmente todos os galegos tiñamos que falala, polo menos aprendela, e terlle cariño, sobre todo estar moi orgullosos do que temos. Ti pos un produto de calidade, por encima lle pos a etiquetaxe en galego, lóxicamente reforzas o valor do produto e contribuyes revalorizando o que é a túa lengua, a túa cultura. Fomos prácticamente pioneras no que é no tema da conserva, en etiquetar en galego, pero parécenos que é unha maneira moi boa para que o noso produto se recoñeza e, sobre todo, que o galego sexa unha lingua tamén recoñecida por todo o mundo. Nós sentímonos moi orgullosas de que o noso produto este etiquetando en galego, porque aparte de ter un valor o produto en sí, porque é un produto de calidade, un produto ecolóxico, de alguna maneira con esa etiquetaxe contribuirá á defensa do noso idioma, do noso patrimonio cultural e lingüístico, que nos parece moi importante, non só xa porque o sintamos, senón porque é algo necesario, algo que a xente ten que darse conta, de alguna maneira, de que o noso idioma é noso e temos que defendelo. O presidente de Viticultores Martín Codax explica a decisión de etiquetar en galego, describindo resultados positivos en termos de percepción dunha marca país, así como recoñecemento dos seus viños etiquetados en galego, tanto a nivel local como internacional. Pois decidiron que o primeiro recoñecemento que debía ter esta bodega que empezaban a conformar era o cultural. E que esa cultura galega, era que iba a conformar a súa identidade
ao longo da historia. É dicir, así foi a primeira reflexión, así se fixo, ese foi o motivo de elixir a un trovador daquela non moi coñecido, Martín Codax, pois si moi identificado, non, con Galicia, coa terra e co noso idioma, no seu momento de maior esplendor, e decidiron que ese iba a ser o estandarte da empresa. O galego iba a ser a lingua, non, de uso natural e representativa da marca, e o único que fixemos con posterioridade foi dar continuidade a iso que nos pareceu un acerto. A partir de aí medramos, estamos en moitísimos países, pero hai determinadas cousas que decidimos que eran identidade nosa, é dicir, de xeito natural se implantou que íbamos a facer en galego, e aquí está o proxecto, non? Pois que continúa con esa esencia, porque nunca, bueno, valoramos a posibilidade, ademais, de variar o que somos, porque seguimos sendo o mismo que cando iniciamos. Penso que o uso do idioma repercuteu de xeito moi positivo, non? É dicir, axudou a identificar o noso viño, axudou a identificar a variedade albariño, o noso territorio, as rías baixas, Galicia, os viños brancos, e axudou a ese recoñecemento de que aquí se iban a facer pois uns viños particulares, non? Porque tamén temos pois unha cultura diferenciada, facer produtos con identidade, facer produtos bons para os mercados. E facéndoos vos, ademais hai que identificalos e que a xente pois recoñeza, non, esa valía deses produtos. E aí, sen lugar a dúbidas, pois o idioma é o maior recoñecedor, non, dun territorio. É dicir, se nós vemos pois unha cousa, un produto etiquetado en galego, sabemos evidentemente que é galego. Exportar un viño, exportar a imaxe da túa empresa, exportala no teu idioma, pois eu creo que se percibe moi ben. É dicir, pois igual, non, que esta simboloxía, é dicir, decirlles que aquí no século XIII había un trovador que compuña en galego e tal, pois se percibe maravillosamente, é dicir, e encaixa moi ben co que queremos decir, é dicir, con esa imaxe de excelencia da nosa terra. E facelo en galego, o único que amosa, pois ese amor, non, pola túa orixe, amosa ese amor que en ningún sitio é rexeitado, é dicir, que unha persoa teña pois ese cariño, ese apego pola súa orixe, eu creo que é o contrario, máis ben é algo aceptado. Cando alguén quere consumir Galicia, cando alguén quere consumir vos produtos, que seña galego é garantía. Podes elixir outros, pero que seña galego, dende logo, é garantía. E por riba, feito, etiquetado, vendido desde Galicia e en galego, pois eu creo que axuda a remarcar esa idea de calidade. Moitas veces buscamos esa distinción, non, a hora de colocar os nosos, é dicir, que o noso se destaque, que o noso produto se destaque, non, en algún ámbito. Bueno, pois, en por sí temos que é o noso idioma. Eu podo vender cousas que se vendan no resto, pero evidentemente, pois estas levan ese distintivo, non, calquera simplemente dándolle a volta e ver que está etiquetado pois en galego, vai a distinguir que efectivamente é un produto galego. O presidente da Deputación Provincial de Pontevedra achéganos a súa visión sobre o papel das administracións públicas na protección do noso idioma, reafirmando o compromiso da institución provincial con iniciativas que apoien o uso da lingua galega no sector empresarial como vehículo de unión, identificación e protección da cultura e da economía galegas. O galego, desde as institucións, pois temos que promover o seu uso, é un uso que eu creo que a verdade é que está en boa forma. Eu podo apreciar, incluso aquí mesmo dentro da casa e fora da casa, en actos, eventos que temos. E a marca Galicia, algo moi importante, pois ten que ir ligada ao galego. Se falamos de produtos de proximidade, oye, que mellor que esa proximidade veña dunha lingua como é o galego, unha lingua que é máis próxima imposible, ou cando falamos de produtos kilómetro cero, da marca Galicia, pois iso vai todo da man do galego. Por lo tanto, eu considero que é fundamental e importante que esas marcas vayan vinculado a algo noso, como é a lingua. Como institución, como administración, pois aquí os desafíos son no día a día e diario. De momento que os que ostentamos unha representación
na maneira de dirixirnos ao público, pois o uso do galego é importante e determinante. Desde o momento en que convocatorias de ordes de axudas que vayan camiñadas a ese uso do galego, desde o momento en que se organicen eventos e tamén teñan esa parte fundamental no diálogo cos receptores da mensaxe, pois tamén que sexa en galego. E logo, ademais do que son as ordes de axudas que podemos habilitar desde a Diputación, que as temos, pois é importantísimo facer pedagogía e apoiar iniciativas como as do Foro en Enrique Peinador para o que é a divulgación e o uso do galego. E a nivel tamén de presidencia, pois teño que decir que normalización lingüística é algo que está adscrito a presidencia, non está en ningún outro servicio da Diputación, nin cultura, nin nada polo similar, algo que no momento no que fixen o reparto de áreas, pois quixen que estivera adscrito á presidencia. Bueno, que estamos de moda, pois é algo evidente que esa moda pois ben determinada por distintos factores. Eu que teño a oportunidade de estar fora de Galicia por bastantes ocasións e cando falas ca xente, hai unha palabra que sempre eles recurren moito, que é Galicia calidade. A mellor, oi, no, de Galicia, eles che din automáticamente, Galicia calidade. E a vencellan con produtos, con esa marca Galicia que tan ben vista está, eu entendo que, lóxicamente, o idioma, o galego, pois é un plus que lle outorga a esa marca no caso de utilizarla. De feito, pois se ven xa determinadas marcas que van hacia a ese camiño, probablemente en base a que saben que é fundamental e logo polo traballo que estades a facer institucións e tamén administracións para que fagan uso do galego na promoción das súas marcas. E aí se vai a producir pois unha maridaxe perfecta, o que é a calidade do produto co galego. Que esteamos orgullosos do noso. É o noso que é a lingua, ademais eu estou convencido de que eso vai a ter un éxito. E sempre trato de decirlo a pequena escala, de ir con esa choiva fina de promovendo o uso do galego no eido empresarial. Eu creo que todos os empresarios, cando estou con eles, sempre temos unha parte para falar do uso do galego nos seus produtos. Xa digo, é algo que levo dentro porque creo neso, pero tamén cando falas con xente que tivo experiencia e xa están consolidados no uso do galego no seu produto, pois ves que lle resulta exitoso. Por tanto, insisto, esteamos orgullosos do noso, das nosas tradicións, como é o idioma, fagamos uso del no produto porque é un escaparate magnífico engadido á excelente materia prima. Falamos de viño, pero falamos, por exemplo, nas conserveiras, unha provincia como Pontevedra que é líder e é un referente, como xa moitas están botando man do galego para a etiquetaxe dos seus produtos. Cando estás fora, noutra comunidade, que entras nunha tenda e ves como os nativos dali pois van e collen e seleccionan o produto entre unha variedade que ten e optan claramente polo que ten etiquetaxe en galego, porque ao mellor seguramente lle se atribúe ese plus de calidade que xa ven dentro do que é o envase, pois o feito de que sexa en galego, eu estou convencido, insisto, que lle dá un toque de calidade que por parte do consumidor pois tamén sempre agradece. O galeguismo empresarial é moito máis que unha estrategia de marketing, é unha firme declaración de intencións. É un compromiso de futuro que demostra a capacidade do espírito galego para impulsar non só a economía, senón tamén enriquecer o tecido económico e empresarial, permitíndonos destacar dun xeito único nun mundo cada vez máis homoxéneo.